Bueno, Duarte, aquí estamos na nosa segunda tempada. Xa eran horas, non? Si, xa tocaba, esta pausa de 2 meses foi excesiva, xa botaba de menos estas grabacións semanais. Pois sí, aquí estamos finais de setembro, 2 meses, algo máis de 2 meses de descanso. Bueno, tivemos este break informativo no medio que nos arruinou o rei Juan Carlos, polo que tivemos que facer o especial co xornalista británico que desvelara as súas últimas tropelías, pero sí, non? 2 meses e algo que estivemos fora do podcast. 2 mesiños, sí. A ver, que novidades traemos para esta nova tempada? A ver, traemos varias e quen lera o newsletter da semana pasada xa saberá de algunhas, pero a primeira delas é algo que está acontecendo agora mesmo, a pesar de que quen nos escoitedes non o podedes ver, é que nos estamos gravando Duarte máis eu. Queremos facer así un vídeo podcast onde nos poidades ver as caras mentres falamos, así a pantalla partida, e agora mesmo estamos facendo os primeiros ensaios para ver como queda e para ver como nos desenvolvemos nos nisto, que somos así, estamos máis acostumados a só audio e co audiovisual, pois é un paso máis. Non nos chegaba con ser podcasters, que agora parece que tamén queremos ser youtubers. Remataremos tendo unha canle en Twitch e facendo streamings. Ti utilizas algo de Twitch, Miguel? Eu uso Twitch para ver así algunha xente comentando videoxogos ou mesmo para ver en directo algún programa da televisión española que non se pode ver aquí, e a forma de pasar o filtro é conectarse a Twitch e ver a alguén que o está comentando e o está vendo en directo. Por exemplo, ás veces fago propio con El Chiringuito de Jugones, é o meu guilty pleasure das noites, e si, uso Twitch para iso. Ti? Eu moi pouco, eu a verdade vin algún streaming de algo de videoxogos, pero eu aí son máis un pouco máis ranciete. Pero bueno, quen sabe, non? Agora igual nos toca meternos aí e darlle o noso toque galego-británico. Sí, porque polos datos da última enquisa que fixemos, o noso público é principalmente non millennial, non? Xente de 30, 40 para arriba, estamos deixando un pouco de lado a audiencia máis nova, parece. Pois quizáis temos que facer un streaming de PMQs, da sesión de control ao primeiro ministro de todos os mércores, poñémola, conectámonos a Twitch e empezamos a comentala e a berrarlle a líder da oposición e ao primeiro ministro. Sería quizáis o máis marciano que se fixo no xornalismo galego, pero bueno, todo sexa por innovar. E todo sexa por normalizar a lingua galega, sí, nunca se sabe. Pois con isto comezamos a segunda tempada do Té con Gotas. Dentro intro. About Brexit. What's that? Put your flags away, you're leaving, and take them with you if you are leaving now. With the light, with the music, very welcome everybody here. You're joking. There's too much politics going on at the moment. Hi folks, I've developed mild symptoms of the coronavirus. The nose to the left, 432. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you. Hostia, Miguel, pero esta intro é nova, non é a mesma que tiñamos a tempada pasada. Quen é esta xente? Onde están os míticos personaxes da nosa intro anterior? Claro, a ver, había que renovar un pouco o repertorio, porque John Bercow co de Order era moi característico, pero xa non é o speaker da cámara, entón xa non pintaba moito aí. E decidimos meterlle, pois, xente, personalidades un pouco máis actuais, non? Ou polo menos vídeos que pasarán á posteridade do que foron os últimos meses. Por exemplo, a segunda voz que escoitades aí é a de Mairead McGuinness, que é unha eurodeputada irlandesa que na última sesión dos deputados británicos no Parlamento Europeo era a presidenta da Cámara e nese audio estálle botando a bronca aos deputados de UKIP, de Nigel Farage, que se marcharon ondeando as bandeiras do Reino Unido cando, de acordo coa normativa do Parlamento Europeo, non o poden facer. Entón, basicamente, estáos mandando a merda de forma moi polite, así educada, dicíndolles que collan as bandeiras e as leven consigo agora que se marchan da Unión Europea. Despois de Abel Caballero, que se sigue aí, porque sigue sendo un alcalde presente para sorte ou desgracia dos vigueses, temos a Brenda, que é unha señora anónima que colleu a BBC na rúa en Bristol despois de que Theresa May anunciara en 2017 a convocatoria
dunhas novas eleccións. E foi moi gracioso porque ese corte das noticias da BBC saía esta señora dicindo algo así como, estás de broma, outras eleccións, mira, xa non podo máis con todo isto, hai demasiada política, fora así en redes sociais como moi mainstream, entón decidimos darlle un oco no noso humilde podcast galego. E despois, pois está Boris Johnson, iso xa o recoñeceredes máis, pois dicindo, facendo un directo de Facebook ou de Instagram desde a súa casa dicindo pois que tiña síntomas leves de coronavirus cando deu positivo do test do COVID. Esas son as novidades da nosa intro. Son as novidades a nosa intro, pero non son as únicas novidades que teremos nesta nova tempada do Té con Gotas. A maiores do vídeo que xa mencionamos ao principio, que é algo que estamos probando, tampouco nos comprometemos de ver como queda, pero sí que nos gustaría comezar a utilizar un poquinho máis diso. E tamén se lichedes o newsletter ou se contestachedes a enquisa que enviamos a semana pasada, pois posiblemente xa saberedes que estamos pensando en facer algo así como máis podcast especiais, tratando algún tema específico, xa sexa algo galego, un tema global, así cunha óptica galego-británica, pero sí que queremos ir facendo cousas un poquinho distintas, pero sen perder a esencia tampouco do que é un té con gotas. E para non perder a esencia do que é un té con gotas, Miguel, de que imos falar hoxe? Pois imos falar de Brexit e de Irlanda do Norte, e isto é volver ás esencias máis que nunca, porque lembrome que un dos primeiros programas que fixemos na anterior tempada ia sobre isto, sobre Brexit e Irlanda do Norte, así que é un revival total. Pero bueno, a cousa é un pelín densa, como sempre que se fala de Brexit e de Irlanda do Norte, así que imos recapitular para saber onde estábamos antes de marcharnos de vacacións. Duarte, contanos, onde estaba o Reino Unido, onde estaba isto do Brexit antes de marchar a Galiza? En la temporada anterior recordaremos que o Reino Unido sae da Unión Europea e sae da Unión Europea porque ten un acordo que regula as condicións da súa saída. É dicir, vale, o UK está fora, pero durante un período de tempo vai a seguir con algún tipo de regulación parecida á da Unión Europea. Eso, en principio, tiña que rematar agora o 1 de xaneiro deste ano, onde habería que asinar un novo acordo de libre comercio para, bueno, pois regular, non, como vai ser o tema comercial. Pero a cuestión é que neste acordo de divorcio, que aquí se coñece como withdrawal agreement, o que se dicía era que durante este período o Reino Unido tiña que seguir aliñado co UE e particularmente, e isto era o máis importante, Irlanda do Norte tiña que seguir prácticamente todas as regulacións europeas. Por qué? Porque é a única fronteira física que existe entre Reino Unido e Unión Europea. Entonces, para asegurarse de que as cousas, de que non había fronteira física, que non había aduanas, tiñan que seguir as mismas normas, as mismas regulacións. E aí onde estábamos con este acordo firmado e co goberno negociando coa Unión Europea o acordo de libre comercio que tería que entrar en vigor a partir do 1 de xaneiro. Pero algo pasou, que rompeu, que estropeou Boris Johnson este verán. Claro, isto, por aclarar, este acordo de divorcio do que ti falas é un acordo que o propio Boris Johnson asinou hai menos dun ano e que vendeu como o seu grande logro despois de que Theresa May se pasase meses e meses sen lograr un acordo o suficientemente bo para él. Pero sí, como dicías, que aconteceu hai escasas semanas aquí no Reino Unido? Pois o Parlamento Británico aprobou unha lei do mercado interno que anula, e o recoñeceu o propio goberno británico, non é unha interpretación nosa, anula algúns puntos do acordo de divorcio coa Unión Europea. Entón, por así dicilo, o goberno británico e o seu parlamento están indo contra unha lei internacional, un tratado internacional que o propio Reino Unido asinara coa Unión Europea. Lóxicamente, si hai que facer algún cambio sobre ese tipo de acordo, debería ser negociado mutuamente, pero aquí o goberno británico está dándose a sí mesmo poderes para anular algúns puntos de forma unilateral. Entón, ese foi o detonante e ese foi o motivo polo que o Reino Unido volteu a estar nos titulares. E vos pensaredes, e por que fixo isto Boris Johnson? Fixo simplemente por darnos morros a Unión Europea ou ten algún sentido? Bueno, esta lei do mercado interno o que busca é regular como se vai comerciar, como se van mover as mercadorías e os servizos dentro do Reino Unido. Porque claro, ata agora o Reino Unido, a forma na que funcionaba internamente a nivel comercial
era baixo as normas da Unión Europea. Agora saen da Unión Europea e, por así dicilo, hai un baleiro legal. Para que non haxa ese baleiro legal, pois o goberno crea esta lei do mercado interno. Cal é o problema? E aquí volvemos a Irlanda do Norte. Que Irlanda do Norte está e terá que estar baixo o paraugas legal da Unión Europea. Algo que Boris Johnson, pois, ou se deu conta tarde ou cambiou de opinión agora, pois non quere porque quere que o Reino Unido teña en todo o seu territorio nacional soberanía. E que o goberno británico pois poida decidir, por exemplo, en cuestións como axudas públicas do goberno a empresas privadas, poida decidir soberanamente sin ter que acatar ningunha norma da Unión Europea. Claro, iso é contradictorio cando unha parte do teu territorio ten que sí ou sí respetar esa normativa comunitaria. Aquí entran, eu creo, é unha cousa bastante grave, que o Reino Unido está incumplindo un acordo internacional. É unha cuestión da cal sempre os políticos británicos se jactan moito é de que o papel do Reino Unido no contexto internacional é o dunha forza ou dunha potencia que é garantista, que cumpre os acordos e que garante a orde internacional actual. Entón, isto, máis que nada, é un torpedo á reputación internacional do Reino Unido. A min sorprendeume moito as declaracións que chegaron dos Estados Unidos. Non sei se viches, Miguel, Sí. as declaracións que dixo Nancy Pelosi, a presidenta, bueno, a speaker ou presidenta do Congreso dos Estados Unidos, demócrata, que se non se respetaba o acordo de Benres Santo, que é o acordo de paz entre o IRA e o goberno británico, que moi dificilmente o Congreso demócrata iba a aprobar un tratado de libre comercio entre os Estados Unidos e o Reino Unido. É un daño ao prestixio. Mesmo Joe Biden fixo algunha mención e é certo que a comunidade de irlandeses nos Estados Unidos é moi importante e é un tema sensible ali. Pero claro, é o que ti dis. Isto xa vai máis alá dunha disputa sobre Brexit sí ou Brexit non, porque hai unha crecente oposición dentro do propio Partido Conservador e dentro de xente e grupos de deputados conservadores que están a favor do Brexit. Hai unha oposición en contra deste movimento, pois porque son xente que ven do mundo da diplomacia, que son xente que ven do mundo da lei e que sabe da importancia de algo tan básico como respetar pois un acordo internacional. Por tanto, isto xa non é un debate sobre un certo sector, os que están en contra están en contra porque queren quedar na Unión Europea e os que están a favor son os que queren marchar. Non, isto xa é unha oposición a un movimento de Boris Johnson dentro do seu propio partido e de xente que está a favor do Brexit. Claro, vai moito máis alá, é unha cuestión de reputación. É interesante porque, claro, a Unión Europea non o tomou nada ben. De feito, ameazaron con tomar accións legais se agora, a finais de setembro, o Reino Unido non retiraba isto. Estamos xa chegando a finais de setembro e parece que nin o Reino Unido retira esta proposta, nin tampouco a Unión Europea vai chegar a tomar accións legais, dá a sensación de que foi un farol. Pero bueno, isto, desde logo, enrareceu un pouquiño o ambiente destas conversas e destas negociacións do acordo de libre comercio que xa estaban pois moi retrasadas pola pandemia. Onde estamos ou onde está o Reino Unido a día de hoxe nesas negociacións con a Unión Europea para o acordo de libre comercio, Miguel? A ver, as negociacións agora comezan precisamente este martes un proceso aí de 3 días onde van tentar achegar posturas e limar as perezas sobre, bueno, este asunto e outros máis, porque o problema non é a lei en sí, o problema é que pretende facer o goberno británico tamén con esta lei. Agora mesmo, nesas negociacións hai 2 puntos de fricción, un ten que ver coas cotas pesqueiras e co dereito que teñen os países da Unión Europea a pescar nos caladeiros británicos. É un tema simbólico importante, pero non é o principal, dado que a actividade pesqueira representa un 0,1% do Produto Interior Bruto. É algo que, de acordo cos diplomáticos británicos e europeos, é algo que facilmente se podería resolver. O problema principal ten que ver sobre a axuda estatal.
e sobre ata que punto o goberno británico pode desde o Estado subvencionar a empresas pois con criterios e motivos moi diferentes. E iso ten moito que ver con esta lei do mercado interno, porque poñamos por caso que o goberno británico agora decide dar subvencións pois a empresas que producen coches no Reino Unido. E esas empresas que producen coches no Reino Unido, en Irlanda do Norte, deberan de respeitar a normativa europea proíbe subvencionar a empresas privadas do sector da automoción, etc. Pero se o goberno británico quere manter, por así dicirlo, un mercado nacional, Irlanda do Norte deberá formar parte dese mercado. Entón, poden as empresas de Inglaterra subvencionadas polo goberno británico vender os seus coches a precios máis baratos en Irlanda do Norte ou non poden porque teñen que respeitar a normativa europea a respecto de subvencións públicas? Ese é un pouco o punto principal de desencontro agora mesmo. Parece que hai vías para chegar a un acordo e nos últimos días as declaracións que chegaban de Michel Barnier e do negociador británico eran máis optimistas, pero ese é o punto pois principal dos desencontros. Ahora, como dicía, comezan 3 días de negociación, se as cousas van ben, poderían entrar as conversas nunha fase de túnel que se lle chama, onde xa empezan a limarse pois os flecos e as cuestións máis de detalle. Michel Barnier dixo esta semana que o máis realista é que se hai para que haxa un tratado de comercio con a Unión Europea e o Reino Unido listo en xaneiro, ten que haber xa unha proposta finalizada en outubro, a finais de outubro, nun mes. Entre outras cousas, porque despois comezaría un debate dentro da propia Unión Europea e porque a finais de novembro teno que ratificar o Parlamento Europeo. Entón, así é como está máis ou menos a situación agora. A mí é unha cousa que me chama moita atención, que é que o principal punto de fricción, como ti dixeches, sexa a axuda estatal e que iso é un goberno conservador quen está dando a batalla por iso. Non é Jeremy Corbyn porque quere nacionalizar movidas, non? Ou Keir Starmer. Non, é Boris Johnson e o partido de Margaret Thatcher o que está moi preocupado de que poidan invertir diñeiro público na economía. E isto encaixa moito con algo do que xa falamos en moitas ocasións e que estou convencido de que cubriremos devagar nalgún podcast no futuro, que este cambio de mentalidade ou este cambio ideolóxico que está pasando no conservadurismo británico, no cal se está tendendo a unha liña máis intervencionista na economía. Está por ver como evolúe, pero parece que a axuda estatal é importante. E claro, a Unión Europea non quere iso porque non estarían ao mismo nivel regulatorio e iso é un problema para o comercio. Claro, é competencia desleal. Poñámonos por caso pois que unha conserveira galega quere vender os seus produtos en Irlanda do Norte. Si vai ali e compite en igualdade de condicións cos produtores franceses, italianos, croatas, o que sexa, vale, venga, pois a Unión Europea respeita iso. Pero si no mesmo supermercado, no mesmo estando supermercado, aparecen unhas conservas británicas sospeitosamente máis baratas porque teñen axudas do goberno británico, pois claro, iso sería competencia desleal, entón claro, suporía un problema. Pero o que ti dicías precisamente do contradictorio que é que sexan os conservadores que fagan iso, precisamente hai un par de semanas no The Economist falaban exactamente diso, de que ata agora os únicos que estaban en contra desas limitacións no que ten que ver coa axuda pública ás empresas eran xente como Jeremy Corbyn ou representantes de sindicatos e que precisamente os conservadores máis liberais o que dicían era que o único que valía a pena da Unión Europea era toda esa limitación que había á intervención estatal no mercado que podería distorsionar precios ou distorsionar a competencia. E hai que lembrar que esa idea de desmontar todo o sistema de subvencións, eso foi unha das grandes conquistas de Margaret Thatcher no seu día, cando se negociou a creación do mercado común europeo e de Jacques Delors, é dicir, foi un dos puntos que gañou a rama máis liberal de Europa que representaba Margaret Thatcher. E agora, Boris Johnson, que supostamente era un discípulo dela, pois están a propor precisamente o contrario.
Bueno, cousas veredes. E nada, pois nas próximas semanas, como ti ben dixeches, sairemos de dúbidas, hai acordo ou non hai acordo, como afectará eso a economía. Este luns, precisamente hoxe cando gravamos, o feito de que houvese noticias máis optimistas fixeron que a libra se revalorizase un pouquiño, pero bueno, nos non imos especular. Eu deixei de especular sobre política aló polo 2017, non teño claro que pode pasar, pero bueno, así é como estamos. Creo que ata aquí chega este primeiro podcast de Con Gotas. Foi sinxelo, foi breve, centrámonos nun dos clásicos como o Brexit. Na próxima semana teremos un test en gotas para os nosos Patreons. Por certo, lembrade que vos podedes suscribir, non? Patreon.com/tecongotas e darnos un poquinho de ánimos en forma de libras ou euros. Pero bueno, volveremos con temas moito máis distintos, máis aló do Brexit. A partir de agora xa temos un par deles nos que estamos traballando un poquinho máis distintos, digamos, da actualidade. Así que nada, seguide conectados, seguídenos escoitando, mandádenos calquera feedback que teñades, Facebook, Twitter, Instagram, estamos en todos lados. No futuro, como dixemos ao principio, igual estaremos en Twitch, de momento non, e escoitámonos nun par de semaniñas. Hasta loguiño.